Argentina, na década dos 30, publicaba aproximadamente 700 e pico de títulos ao ano. E que no ano 42 chegou a publicar 30.000. Cal é a causa? O nazismo levou ao exilio a quen? Grandes artistas, grandes galeristas, grandes editores, etc. Simbólicamente, quen representa este Hermelín, que xunto con Attilio Rossi, ou de Mussolini, outro de Hitler, e Seoane de Franco, é probablemente a gran triloxía do mundo editorial argentino. Trasladouse a Argentina moi especialmente, a outros núcleos tamén, pero Argentina acolleu. A través de quen, sobre todo? Da colonia xudea. Nunca falamos da importancia que tivo en Seoane no libro galego, en Seoane o libro galega, o centro hebraico de Buenos Aires. Para nós en Buenos Aires, para nós en América, que estamos emigrados, o idioma era unha bandeira de loita. Era unha bandeira, un signo de identidade propia, de identidade persoal. Éramos nós porque sabíamos o idioma. E que todo o povo que non aporta o seu idioma, a súa literatura, o seu facer á cultura universal, acaba sendo parásito unha cultura allea. É que, se queremos seguir sendo nós, Castelao decía, se ainda somos galegos, é pola virtude do idioma. O discurso literario galego tivo continuidade a partir do ano 1936, cando quedara interrumpido en Galicia. E iso debemoslo, evidentemente, pois os homes do exilio, e moi concretamente a esa figura magnífica, extraordinaria que foi Luis Seoane. Os católicos dicen, se Deus me dá vida, eu digo, se Carlos Marx me dá vida, hei de volver a escribir un libro sobre Seoane, porque cada vez agrándase máis para min, e para máis xente, creo, a figura de Luis Seoane. É o gran intelectual do século XX de Galicia, non? É dicir, en toda a faceta que calquera que analices o que é un intelectual, un home con vocación de exercer, un home con vocación de futuro, un home emprendedor, un líder, en definitiva, e con capacidade de selo, sin duda, individualmente, Luis Seoane.